Vou tocar. Vou tocar o ukelele. Vou tocar o ukelele. Din que hai un dragón durmindo dende hai décadas e agora esperta cada noite. Que medo! Á mere dices así que lle teño respecto. Dicía que ata as feras máis bravas se acougan cunha boa cantiga. Vou descansar un pouco para seguir máis tarde. Nesta vila sempre che fomos de cantar e cantamos moito. Agora ben, tocar instrumentos moi pouquiños. Non houbo quen nos soubese ensinar. Bo día, son o campaneiro. A verdade é que non teño moita idea de como funciona isto. Igualiño que o de Oseira. Até te asemellas ben a el. É que entramos xuntos na escola de campaneiros. Dixéronme que tiña que tocar as campás segundo a intensidade do son, diferenciando as campás con sons fortes e as campás con sons suaves. Axúdasme a diferencialas? Moi ben. Moitas grazas. Aquí tes a túa recompensa. Este é o ukelele. Este é o piano. Boas, quen sodes e que queredes? Vimos en busca das cantigas, como facía Meredith. Pois esa Meredith librounos de moitas, pero agora non está e temos un bo problema. Resulta que hai un dragón que leva séculos dormido e xusto despertou agora. Atemoriza os veciños e non deixa dormir aos nenos. Intentamos de todo, pero non o damos botado de aquí. A única idea que nos queda é utilizar estes instrumentos antigos que tiñamos guardados, pero non os sabemos tocar. Se cadra vos podemos dicir como. Sí, por favor, así polo menos teremos unha última oportunidade. Se nos dicides como, cantámosvos unha canción. Mirade, é que non sabemos como se tocan. Están desordenados. Sabemos que uns serán frotando as cordas, outros punteando, outros percutindo, pero facemos todo mal. Se sodes quen de ordenalos nestes sacos... Esta é a arpa. Meto no saco de corda pulsada. Este é o ukelele. Meto no saco de corda pulsada. Este é o piano. Meto no saco de corda percutida. Este é o violín. Meto no saco de corda fretada. Esta é a guitarra. Meto no saco de corda pulsada. Oh, creo que así sí que é. Pois levarémolos á montaña para afrontar o dragón. Antes de marchar, o que prometín, a cantiga máis axeitada para este momento é a de unha nena nunha fonte, que como a nós intentaba facer algo sen ter moita idea, e o que facía era perder o tempo. Unha nena nunha fonte por unha berza bebía. Unha nena nunha fonte por unha berza bebía. A berza estaba rachada, toda a agua lle vertía. A berza estaba rachada, toda a agua lle vertía. Xenial! Unha nova cantiga para o cancioneiro. Nin iso puido con el. Xa non sabemos que facer. Deixa que nós o intentemos. Hai un instrumento alí cerca do dragón que Meredith chamaba carillón. Dixo que se se tocaba unha partitura que estaba alí, que podería adormecer as feras, pero nós non temos nin idea. Non vos acheguedes moito a el ou estaredes perdidos, como a metade dos que aló quedaron. Oh, non mo podo creer. Esa melodía que lle tocastes, xa me lembro, era dunha cantiga. Acórdaste, María, a dos paxariños, a que tamén sabías cantar. É o único que se me ocorre para darvos como recompensa. Moitas grazas. Como dicía María. Xenial! Unha nova cantiga para o cancioneiro. Pois xa temos o cancioneiro completo. É o momento de ir á árbore. Que a música fale. Vou descansar un pouco para seguir máis tarde. Aparecestes, xa vos dábamos por perdidos. Pero conseguimos completalo. Temos o cancioneiro enteiro. Sabía que facía ben confiando en vós. Pois veña, dádelle ritmo, que nunca fixen un instrumento tan grande como este clavecín, e non sabedes o que me costou traelo ata aquí. Falta Domíngoz, non poderá ver o que vai pasar. Xa veremos se pasa ou non pasa algo. Veña, imos tocar todas xuntas con forza, unha a unha todas as cancións. Non, é culpa miña. Xa o sei, todo culpa miña. Por que? Que di, Domingo? Todo este tempo levo vindo aquí cantarlle á árbore as miñas penas. E xa o descubrín. A música triste pode chegar a causar estas cousas. Cando es moi pesimista, fas murchar todo o que tes arredor. A música triste e sen esperanza foi o que fixo enfermar a árbore. Domingo, pois claro que é culpa túa. Que fas por aquí aínda? Mamá, coñecédesvos? Este desgraciado, pola súa culpa lle pasou o que lle pasou ao teu pai. Este tolo, este home, este teimoso que quixo facerse o valente. Eu só quería axudar. Fomos a por ese melómano e eu pensei que podería con el, co cancioneiro de Meredith, pero non. Sinto, paio. Sinto polo teu pai, sinto polo meu irmán. Que? Entón, era teu irmán meu pai? Si, paio, son o teu tío. Pero, pois entón aínda podes arranxalo. Canta con nós e deixa de lamentarte. Iso, Domingo, canta! Canta con nós! Mirade, agora si, conseguímolo. Esa era a clave. Volverse levantar se caemos. Non darlle importancia aos erros do pasado e mirar o presente. A música axúdanos a lembrar, pero tamén nos ten que axudar a camiñar. Lográstelo, meus nenos e neniñas. Achastes a clave. A clave Da árbore.